Canoli, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Boas tardes. ¿Qué tal? Comentaba eu antes que o equipo cullardense no Olímpico B entraba in extremis este ano a disputar esa promoción de ascenso, conseguía a terceira posición en a derradeira xornada no primeiro partido en semifinais vencía por un conto de a 4 ao Maravillas, pero de momento, sobre todo tendo en conta o resultado do partido da pasada fin de semana en casa fronte ao Club do Mar de Callón, agora parece non que o ascenso á categoría superior está un pouco máis complicado. Sí, a verdade é que sí, son 2 goles que le damos de desventaxa, pero, bueno, habrá que ir a Laracha, me imagino, e intentar darlle a volta á situación. Bueno, ese partido complicábase en casa en Vilaboa, xa falábamos con varios integrantes do clube e nos comentaban, non, que sobre todo agora en estas últimas xornadas parece que a temporada se está a facer un pouquiño longa e que o equipo ten que, ou polo menos acusa, non, ten que xogar con varios xogadores lesionados, polo tanto acudirá a Laracha con sustanciosas baixas. Sí, hai algunhas baixas, pero, bueno, eso, vamos a ver, para o meu punto de vista, hai baixas importantes, pero é dicir, eu penso que hai equipo suficiente para, polo menos, intentar darlle a volta a situación. É dicir, son 2 goles, el partido de aquí estuvo bastante igualado, de feito que nos adelantamos, nos empataron, nos volvemos a adelantar, nos volveron a empatar, se adelantaron eles, empatamos nós, e, bueno, depois no último cuarto de hora meteron os 2 goles, que son os que van de diferencia para eles, pero, bueno, pode decir, eso penso que o partido estuvo bastante igualado. Que pasa? Que ahora está o hándicap, son eses 2 goles que temos aí. Entón, bueno, como dixen antes, pois hai que ir a la racha, disputalo e a intentalo. Claro, un partido que hai agora que remontar e como dicíamos antes, encontro moi igualado esta ida da final e sobre todo foi unha mágoa, non, que chegaran eses 2 goles en contra xa nos últimos minutos do partido, pero bueno, cousas máis difíciles e fixo o equipo, como dicíamos antes, entrando na derradeira xornada in extremis para disputar este playoff de ascenso. Sí, é verdade, é dicir, nos clasificamos no último partido, tuvemos eso que pasa no fútbol veterano, que cando tes baixas podes subir ou baixar o equipo, e que pois hai que esperar a ver se eles tamén teñen baixas algunhas e que iguale todo. É dicir, hai que luchar. Como decimos sempre, a ilusión é o último que se perde e aínda hai que xogar ese segundo partido. Claro, hai que xogalo, e no fútbol non está nada escrito. Pode pasar de todo. Entonces, pois nada, a ir non sei se xoga o sábado, se o domingo, pois, bueno, a ir o fin de semana que ven a xogar contra eles e a ver que pasa. Sí, miraba eu fai poucos minutos na páxina da Federación Galega de Fútbol e aínda non estaba publicado o horario do partido, pero eso sí, en principio sí que sería, non? Imaginamos que no campo de Laracha. Sí, vamos, o partido de Liga, si o xogamos ali, a verdade que o que teñen eles como campo local ali. Bueno, pues hay que ser optimistas, hay que pensar que queda únicamente un partido, quedan 90 minutos para que remate esta tempada. Por que non? O Olímpico B aínda ten as súas opcións, aínda así pase o que pase en ese partido a tempada, pues podemos calificarla de boa, non? Sí, a tempada sí, foi boa. Nada, nós se consigue o ascenso ben, e se non, pois ao ano que ven, non queda outra. O que sí sabemos é que a xente que vaya a xogar o fin de semana que ven o vai a dar todo, vai a intentar, e despois poden salir as cousas ou non poden salir, pero é dicir, dalo todo, damos todo. Estamos seguros de que vaya a ser un partido interesante e todo previsible, pero tendo en conta os últimos partidos, pode ser tamén un partido con moitos goles. Sí, pode ser con moitos. A menos con facer 3 nos chegan. Bueno, se non fan. Pero Exactamente. sí, bueno, era unha broma mía, pero sí, é dicir, pode ser con moitos goles, os últimos partidos así foron,
vamos a ver si a balanza pues cae a favor nosa. Pois asinamos ese 3-0 que nos comentas, ou 0-3, mellor dito, en ese segundo e definitivo encontro. Canoli, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Nada, gracias a vos e un saúdo. Igualmente, un saúdo.